Temos que falar de fútbol. O Depor lle foi moi ben esta fin de semana, gañou 0-2 en Albacete ao Madrid, empatou a un tanto nun partido complicado con o Girona, que marcha terceiro agora por abaixo, e cedeu o liderado o Barça unha fin de semana intensa en Primeira División. Analizamos, como todos os días, a marcha destes dous equipos que son os que teñen peñas aquí en Culleredo con Xareiras e Xareiros. E analizamos, como sempre, con Fernando Blanco e con Fernando Sampedro, cos dous Fernandos. Que tal aos dous? Moi bo día. Moi bo día, aquí estamos. Hola, bo día. Unha semaniña máis aquí. Bueno, que vos pareceu a fin de semana? Teño que decir que falando con San Pedro hai un ratiño me dice: hoxe vou volver a rajar. É que non queda outra, é o que toca. A ver, un equipo como o Real Madrid se pode permitir levar 4 xornadas sin gañar a equipos da zona media baixa da tabla? Eu creo que non. Se aspiras a ganar a Liga, incluso ainda que non aspiraras a ganar a Liga, se aspiras a estar arriba, non te podes permitir estos tropezos, que poden ocurrir, claro que sí, pero un equipo como o Madrid non o pode permitir. E nestos casos hai que depurar responsabilidades. Quen é sempre o eslabón máis débil? O entrenador. Pois neste caso xa sabemos o que temos que facer. Se acabaron as rajadas. Logo de que é un equipo mustio, deprimido, apático, que dá asco velo xogar, pois eso é secundario. Se nos basamos no resultadismo, ainda é peor, creo. Ou seja, que está a cousa feita uns zorros. Que daqui a 2 semanas pode cambiar, claro que sí. Pasado mañán toca o Bilbao, que o Atleti de Bilbao, que bueno, pues a ver que... Pero é un partido que eu xa vou ver con moi pouca ilusión, a verdade, que facía moitos anos que non me desilusionaba tanto de velo Madrid. Agora é un suplicio velo, o que en anos pasados, independentemente de que gañara ou perdera, non? Pois era un día de partido, pois motivo de ledicia, de estar pendente, de disfrutar o partido, que logo ganas, pois moito millor. Que se perde, bueno, pois non pasa nada, forma parte do xogo. Pero esta desidia, é que parece que o fan a propósito. Hai tanto o entrenador como certos xogadores, é que parece que, de verdad que o fan a propósito. Senón, como non se entenden cousas como sacar a Gonzalo no minuto 89. Pero que te está reindo da xente, puto Xavi Alonso? Oiga, a ver. Sí, é que so así, pero é que hai que decir as cousas claras pa que impacten. A ver, todo en orden. Fernando Blanco, é culpa do entrenador ou é culpa de que o Madrid non ten o equipo de anos anteriores? Home, penso máis que non ten o equipo dos anos anteriores. O pasa que é normal que San Pedro este cabreado, pero bueno, sempre se pode facer do Depor si quere un equipo líder. Pero vai sufrir igual, vai sufrir tamén. O que pasa que home, o Madrid sempre ten que estar de primeiro, vai aí a guerra co Barça, ahora mismo está o Barça, pero hai que ter en conta que tamén é un pouco precipitado pola afición, que non está xogando ben, seguramente, pero bueno, perdeu un partido que é normal que perda máis, o sea, que ten que perder aínda moitos máis, falamos sempre cando entran en competicións europeas, tanto Barça como Madrid como Atleti van a seguir perdendo, o que pasa que, bueno, a cabeza ahora aí está nun pañuelo con o Atlético de Madrid e co Villarreal, que se meteu aí na guerra, ainda que eses equipos ao final é moi raro que poidan pelexar pola parte de arriba, pois pode ser un caso como cando ganou a Liga Deportivo, pero non é o habitual, non? Entonces, sí que é verdad que o Madrid non está atravesando o seu mellor momento, non sei se os xogadores están con o adestrador ou non, dicen que hai un vacío aí no vestuario, que hai unha serie deles que non están con o adestrador, entonces eso, pues bueno, cando o grupo non está unido é perjudicial para todo o equipo. Sí que é verdade que o que decía San Pedro o tema de meter a Gonzalo no 89 contra un Girona, me sorprendeu moito o ver a Carreras no banquillo, que para mí non o estaba facendo mal, pero non sei se lle pasaría... a encender as luces. Pois eso é o que decía, porque eu creín que cando veo as luces que había parón ou algo, porque me sorprendeu que viñera a encender as luces a Ferrol, sabendo que había liga e xogaban en Girona, pero... Bueno, pero entrenan pola mañá,
colles un bo Madrid-Santiago, Madrid-Coruña, ou colles ás 2 da tarde e ás 10 da noite estás de volta en Madrid. O sea que o de non xogar non foi polas luces, non? No, eu penso que non. Que era titular indiscutible. Claro, formar a parte da rotación, e como o mércoles hai partido tamén importante, pois, digo eu, Non sei, a mí o que me sorprende, eu estou de acordo ca rotación, o que me sorprende é que os poña no 1089, que rotación é esa, o sea... No, sí, pero a ver, é que o señor Alonso está demostrando non ter nin idea. Idea ten, me refiro... Home, gañou unha Bundesliga, Fernando. Que non está preparado para, o digo sempre, seguro que na Real Sociedade faría un papelón. Digo a Real Sociedade porque o equipo da súa terra é no que se que criou. E seguro que o levantaba e o convertía nunha especie de Bayer Leverkusen. Estou convencidísimo, pero po Madrid non vale, o sinto moito. Pero ti non crees que solamente Mbappé e Vinicius son capaces de gañar ya claro que a un Girona? A un Girona que vai aí afundido. Pero estás dependendo da xenialidade, da habilidade de que dous señores teñan un bo día. Que o teño, o foi ter. Últimamente Vinicius tamén foi ter bons días. Non, bueno, onte non foi o caso, pero bueno, tampouco estuvo mal de todo. Mbappé sí que tirou do carro. Pero o resto é que hai moita apatía, empezando por Fede Valverde, que sempre foi un exemplo a seguir. Non me toques a Fede, cuidadiño, Pois claro que cho toco, porque este ano deambula polo... É que é así, eu sinto, porque te teño moito cariño a Fede Valverde, pero é que este ano creo que é dos que está enfadado coa xestión de Alonso. Entón, pois, por aí pode vir a causa. Pero é que nin como mediocampista, nin como stopper, nin como lateral, é que ves a un tío deambulando polo campo, e non é o único. E non será que está desubicado? Porque anda cambiando dun lado para outro, como fai aquí Hidalgo con Mella, e con Luis Micruz, e con outros xogadores. Non será eso? Pero Alonso tamén... Alonso non está facendo nada que non fixera Ancelotti con él, non se día. De todas formas, ahora mismo, bueno, a diferencia que a cabeza é un punto. Ahora, eu non sei as esperanzas que tes ti, pero o próximo partido vai xogar a casa do Betis, o Barça e o Barcelona, o Madrid recibe o Celta, non? Sí, bueno, eso dentro da xornada do domingo, sí. Pero como adianta... Bueno. Sí, pero polo medio da semana tamén hai... Esta semana tamén hai partidos polo medio, non? Xogan os catro equipos que van ir á Supercopa, xogan entre eles. Se adianta esa xornada de mediados de xaneiro e xogan, pois, o Barcelona Atlético Madrid e Atleti de Bilbao. Sí, mañá o Barça Atlético ás 9 da noite e o mércores ás 7 da tarde Atleti Bilbao Real Madrid. Aí a rotación, non me preocupa perder o liderato. Eso non é o que me preocupa, nin estar a un punto do Barça. O que me preocupa é que leva 4 partidos sin ganar en Liga, 4. E non xogando, pois eso, con todos os respetos, pero Rayo Vallecano, Gerona, non me acordo cal é outro, pero vamos, outro da zona media baixa. Así que... Pois, eso sí que me parece máis preocupante que estar a un punto, que Barcelona este agora un punto por arriba. Eso non me preocupa, porque tamén xa terá o seu mes horribilis. Bueno, o no. O Gallati vera... Bueno, Flick non está contento, Non, xa. Pero bueno, en fin. Blanco, e ti que dis? Nada, que non creo que sea todavía para encender as alarmas. Así que os hinchas os forofos do Real Madrid, os grandes seguidores, o queren ver aí sempre de líder, pero non pode ser sempre de líder. Allá hai outros equipos, porque vaya de segundo non pasa nada, está a un punto de... Repito, eso é o mal menor. Eso, claro. Eso, ir segundo agora a un punto, ou como se fora a 3, ao mismo. Volvo a repetir, o que máis me preocupa é que leva 4 partidos de Liga sin gañar. No, sobre todo o que máis preocupa é que, bueno, o rival de onte foi o Girona que está en postos de descenso. O Madrid había que exigirle un pouco máis, eso sí. Pois sí. Esa apatía que se demostra no... É que xogan, a ver, falando en plata, xogan andando.
eu vexo os rivais do Madrid saen todos a poñelo todo no campo. Motivados, todo é máis. Claro. Todo é máis. Facemos a cada porteiro dos equipos rivais o facemos internacional. Pero a todos e cada un, non falla. Hasta Gazaniga, que me parece o peor porteiro de primeira división. Bueno, pois ayer parou moito, Claro, onte parecía Yacín, a araña negra. Fernando Blanco, e non pode ser eso precisamente que o que decía eu antes, que o mellor o equipo non ten o mesmo, Madrid non ten o mesmo equipo que hai uns anos, non está Modric, non está Kroos, Camavinga a mí me gusta, pero non é Kroos, e moito menos Tchouaméni, non? Con todo o cariño a Tchouaméni, que é un excepcional xogador, seguramente que no Depor sería un xogadorazo. Pero claro, como que, digo eu, Fernando, a min como que me parece que ao mellor o Madrid é un Madrid un poquinho devaluado en canto a calidade de plantilla, non? Sí, bueno, penso que non ten un equipo, lógicamente, que xa falamos outras veces que tiña pois outras temporadas. Penso que o Madrid ahora mismo, pois bueno, penso que ten unha boa plantilla, a mellor, pero non ten bon equipo. Penso que comentábamos o lunes pasado, no? Que ten moitos xogadores que podían ser bons xogadores para outros equipos de primeira división, pero penso que para o Madrid todavía non dan o nivel que exixe un Real Madrid con esas competicións e que está ca Champions. Non o pode basar todo en Mbappé e Vinicius, e bueno, Camavinga non sei se é tema do rollo das rotacións ou pensando na Champions, pero que en principio saleu no banquillo, o sea que tuvo que salir despois a ver si rescataba algo, pero penso que o maior problema que non o debo encontrar, creo eu, a ausencia de Kroos, ¿no? O sea, a suplencia de cambiar Kroos por outro xogador dese nivel sí que é moi difícil de encontrar. Creo que aí no medio do campo é onde o Madrid falla máis, non? Vai solventando... Non se pode acabar o mundo de Kroos. Non se pode acabar o mundo de Kroos e Modric. Pero a veces che pasa porque se che retira ou che o leva a outro equipo, sí, non é que pase no Madrid, ti imagínate ahora, pois non sei, porque ahora no mercado de inverno lle leven ao Deportivo a Yeremai, pois non se acaba o Deportivo, non se acaba o mundo, pero se levan ao mellor e o equipo ten que notar, está clarísimo. Sí, claro que notará, pero bueno, en fin, polo menos, mira, disfrutade dunha xornada, xa digo, rara, porque é líder o Deportivo e o Madrid, non? Eso creo que fai moitos anos que non pasaba, Bueno. Pero bueno, sempre che deixaremos vir ao Deportivo, ti non te preocupes. Efectivamente, te admitimos cando queiras. Gracias. E agora que falades do Deportivo, que vos parece esta fin de semana en Albacete? Home, non vin o partido desta volta, non o puiden ver por varias circunstancias, pero bueno, parece que por fin collemos un pouquiño de racha de vitorias, unha especie de solvencia, sin que convenza moito o xogo, a mí me sigue sin convencer o xogo do equipo de Hidalgo, pero parece que polo menos a mí o que máis me preocupa é a defensa, que seguimos e que non temos o medio campo como que non lo dominamos frente a equipos, por exemplo, o Albacete non é un equipo que este en un bo momento. Blanco, ti que pensas a nivel táctico como adestrador? O Deportivo lle falta aínda por formarse, por atopar o seu xogo, ou crees que a nivel? No, penso que o Depor todavía ten moito marxen de mellora. Si que é verdad que, bueno, se ven falando xa moitos partidos, moitas jornadas de que está gañando porque ten unha boa plantilla, pero non está dando o nivel de xogo que se exixe para un equipo que vai aí líder e que ten que demostrar moito máis, non? Si que é verdad que, home, gañar 5 partidos seguidos non é moi doado, non? Entonces, todos estes fines de semana de noviembre que falábamos que no símil do ciclismo, que era unha etapa llana, pois a verdad que non o pudo facer mellor. Gañou os 5 partidos, creo que eso, pois bueno, o pon aí xa de líder na clasificación, pero sí que é verdad que ten todavía
moitas carencias. Para min, no tema defensivo, sufre moito a balón parado, está sempre bailando con o tema da defensa, ¿no? O sea, non sabe onde poñer a Loureiro, non sabe onde poñer a Novi, non sabe onde poñer todos. Andan intercambiando moitas posicións, eso, pues, bueno, non lle dá seguridade ninguna a defensa, pero despois arriba, pues bueno, mentre se teña o talento de Mella e Jeremai, e cando aproveita os minutos de Zaca, pois é como vai sacando os partidos. O de Stoikov ahora, non? Decía que o de Stoikov, porque ahora Stoikov nos mete a pares, es decir, a semana pasada mollaba en Riazor, esta fin de semana con un pase, hai que dicilo, moi bo neste caso de Soriano, pero que tampouco fixeron moitos defensas por cortalo, a verdade, e Stoikov metía o segundo. Fondo de armario hai, non? Sí, eu penso que sí, que o Deportivo, como digo, ten unha gran plantilla. Pasa que, bueno, se están mirando tamén para o tema do mercado de inverno. Penso que hai que a mellor fichar un central ou un lateral. Eu sempre dixen que lle facía falta un referente de un goleador, pero bueno, mentre se este inspirado Zaca, que leva 8 goles, con as axudas, pues, como te decías, de ahora mismo de Stoico, e vai marcando Jeremai, pues a mellor resulta que non lle fai falta, é suficiente para quedar campeón de Liga. Ahora, que si eu vexo ahora mismo con esta dinámica, sí que verán tempos peores, que vai a ter un mes de enero complicado, pero eu penso que ahora con un refuerzo na defensa o equipo pode seguir aí nese nivel, Pois parece que as miras están indo ao outro lado, porque se fala de Antoñito Cordero, e Antoñito Cordero non é defensa ni moito menos, No, xa pretendeu en outras ocasións, pero eu penso que a veces é para despistar un pouco o mercado, ¿no? Penso que se falou de Antoñito Cordero, se falou de Ricky, se fala de outros xogadores, pero eu creo que ahora mismo, quizás un xogador no medio campo para o tema de darlle un recambio tanto a Grajera, que se esperaba moito dele, non está xogando, pero para, como outro día quedou no banquillo Villares, pois ao mellor tamén fai falta un xogador, máis que nada o que falábamos antes de Kroos, un xogador creativo que filtre pases, que se deixe xa o dianteiro encarado un contra un, pero non é fácil de encontrar. Entón, ahora todo o mundo, claro, si tío queres, tens que remitirte a cláusula, que é o que fai o Depor, que dice que andan detrás de, aparte de Jeremai, que queren a Zaca de varios equipos. Pues bueno, si pagan a cláusula, en enero levarán, pero si no, entonces creo que o Deportivo, pues bueno, con un par de xogadores, porque o problema do Deportivo ahora mismo non é o económico, que é o problema que teñen a maioría ou o 90% dos equipos da segunda división. O sea, entonces, si pode firmar eses xogadores, pois oye, moito mellor que non ter que depender de un playoff. O sea que ti ficharías para o mercado de inverno un referente máis para a defensa, para dar un poquinho de calma, non? Sí, eu vexo a defensa que está moi dubitativa, ¿no? No sentido de que, hai que ter en conta tamén que está facendo o mellor que pode, pero que as baixas de Ximo no lateral dereito e Escudero no izquierdo se notan moito, ¿no? A pesar de que ten a Cagliata, pero no dereito están co reforzo aí acoplando un pouco a Mella, que lle está salindo ben. Ahora Novi se lesionou. Entón, bueno, a realidad o que tiña que estar xogando aí no lateral dereito era Loureiro, pero o ten que adaptar ao central con Arnau e Barcia. Entón, bueno, está aí encaixando como pode Antoni Hidalgo a defensa cada fin de semana, pero... E digo, Fernando, si, por exemplo, grandes equipos utilizan as súas canteiras, por exemplo, si en este momento hai unha necesidade, por que non proban con ese rapaz, con Samu? Tan diferencia pode haber con ese rapaz que non podan probar con el, aínda que sexa un partido mal non o fixo no verán, aínda que o verán tampouco é non é o mismo, son competicións de verán e isto é a Liga de Segunda, pero non poden probar, porque outros equipos o fan e acaban sendo xogadores de primeira división. Sí, pero bueno, hai que ver un pouco as circunstancias de cada equipo, ¿no? O sea, eu tampouco sou partidario ao mellor de subilo ahora, mira que eu son un defensor da canteira, ¿no? Pero
penso que cando te está xogando o ascender aí a segunda, sí que o pode poñer en momentos puntuales, ou se vai gañando 3-0 un partido, pois bueno, se ahora viaxaron como foron ao tema de Albacete, pois bueno, pois o podes poñer en algún minuto cando ves que o que pasa que claro, o 2-0 veu tan tarde que non se dá margen, pero sí que viaxaron Samu e viaxou Quiqueteijo, que é o lateral dereito, que podían xogar uns minutos, pero cando ti estás arriba xogándote moito, eu me poño na figura do adestrador e a veces non é moi doado meter a un chaval da canteira en eses momentos, ¿no? Porque normalmente a canteira moito máis, o sea, antes que ahora entraban os chavales todos da canteira, por exemplo, do Fabril cando o equipo iba mal, que o equipo non iba vai no medio, non reaccionan os xogadores, entón, bueno, pues metes, motivas un pouco e metes a 3 ou 4 do filial, pero cando o equipo vai líder, sí que é un pouco máis complicado, para min, que hai outra xente que diga, no, pois eu prefiro poñelo cando vai arriba, que xogue cos vos, e non cando vai abaixo, pero creo que ahora mismo eu vexo a Samu co Fabril, a diferencia todavía é grande, ¿no? Entonces, incluso a veces algún chaval destes, en lugar de beneficiarlo, o perjudicas. Estamos vendo con algún xogador que ten, pues bueno, por poñer o tema de Arnau, que veu como unha gran figura, viña da escola da Masía, sin embargo, aquí en un partido, fendo un balón atrás a Parreño, yo collen polo medio, quedou fundido, perde a titularidade, entonces lle pasou a Barcia, estaba xogando a un nivel grande, de repente, pues bueno, pegas un baixón no xogo, e eso, hai xogadores que anímicamente o poden soportar e outros non, o sea, por eso precisamente ahora a maioría deles, o propio Jeremiah dice semana tras semana recorren ao psicólogo, pero non todo o mundo acepta o tema do psicólogo, e tes un fallo igual che fastidia a carreira deportiva. Entonces, é dicir que fai fallo un Marchena, non? Sí, eu penso, ahora mismo, sabes o que faría? Que ficharía un xogador deses con carácter veterano, que xogue ben, que saque o balón, que bueno, que non é fácil tampouco de encontrar, e cando o equipo estuvese asentado, me imagino que igual, pois faltan 6-7 xornadas, pois igual metería a Samu para que se vaya fogueando, cando xa teñas algo conseguido. Ou se un partido, ahora, por exemplo, o próximo rival, que me parece que ven o Castellón, eres capaz de meter 3-0 na casa, pero bueno, metes a un xogador, pues, eses 15 minutos finais, pero que pasa que estamos vendo con os xogadores que ten ahora mismo na plantilla Antoni Hidalgo. Que minutos está dando a Rubén López? Os que está xogando aí cando xa nin o partido resuelto, en que minutos xa leu outro día, o sea, os chavales de abaixo sí que é verdad que lles costa moito incorporarse a plantilla, ¿no? O sea, a entrar, formar parte da dinámica do primer equipo. Tes en o tema de Eri Puerto, porteiro, pues bueno, entre que é un puesto tamén específico, pero que si está Parreño a gran nivel, pues a ver si polo menos xoga a Copa co Sabadell. Que me parece que esta semana, non? Xogan os xoves, a 7 da tarde alá en Sabadell, contra Sabadell, sí. Bueno. Teñen Copa e despois creo que, non sei se o sábado ou domingo o domingo xogan contra o Castellón, que o Castellón ahora, cuidado, que pegou un arreón tremendo e o temos aí xa en postos de playoff, o sea que non se vayan a confiar, sexto a 7 puntos do líder que é o Depor. Claro, o sea que, cuidado, que a veces o Castellón estaba polo medio da tabla, pero que ahora mismo xa ten por debaixo, a Cádiz, Valladolid e Córdoba e a Sporting de Gijón. É que o da segunda división, a verdade é que ten emoción, porque do colista, que é o Zaragoza, que ten 15 puntos, bueno, empatado con Mirandés, ata o Castellón, que é o que marca o posto de promoción, hai 9 puntos de diferencia solamente. O sea, que ti ganas 3 partidos seguidos, pasas de estar o Zaragoza ahora gana 3 partidos e se pon arriba. Sí, e además está en racha, cuidado, que empezó ahora a corregir esos resultados, sí. Creo que leva dous
2 ou 3 victorias seguidas, pero bueno, é un exemplo, non? Pero eso, me refiro que entre a cola e a promoción, entre o sexto e o 22º, simplemente hai 9 puntos de diferencia. Sí, son 3 partidos, 3 victorias, lo que dices ti. Sí. É que é eso. Hai moito empate en segunda división tamén, bueno, está a cousa, si sempre está igualada, este ano está igualando todavía máis, Dende logo, a mí me parece unha das competicións a nivel europeo das máis máis igualadas, as máis interesantes, non? No, de feito, como liga. Que despois das 5 grandes ligas, as 2 seguintes máis interesantes son a segunda división inglesa, a Championship, e a segunda división española. Bueno, dependerá en cuestión de gustos, non? Pero bueno, por que non? Tranquilamente, Sí, e logo que te guste máis o estilo de fútbol, o tipo de fútbol que se practica, sí, claro. máis vistosa, menos vistosa, máis aguerrida como esta, que é unha moi complicada, pero bueno, sí, que de nivel, a verdade é que está moi igualada e é unha liga bonita. É casi máis bonita que a primeira, porque a primeira é o monólogo de sempre, os grandes equipos arriba, pero bueno, sabemos que este ano non é así. Bueno, pois nada, a ver que pasa esta fin de semana con eses partidos da xornada 19 pola Supercopa, ese Barça Atlético Madrid mañá ás 9 da noite, Atlético de Bilbao Real Madrid o mércores ás 7 da tarde e logo xa na fin de semana o Real Madrid que ten que recibir no Bernabéu ao Celta o domingo ás 9 da noite. O Depor vai a estar en Riazor o domingo ás 6:30 da tarde recibirá a un Castellón en Alza. Fernando Blanco e San Pedro Blanco, moitas grazas. Un placer. Nada, gracias a vos, un placer. Falamos a semana que ven. Sí, o domingo o Madrid xa levará 6 partidos sin gañar. Bueno, xa estamos chorando. Malo será que o Madrid é o Madrid. Nós que o vemos desde abaixo, dende o Depor, e o Real Madrid é o Real Madrid, hombre. Nunca dedes o Madrid por morto. O lunes que ven nos das vacacións ou temos programa? Non, temos programa. O lunes, que día é o lunes? O lunes é día 8. É festivo, no, é festivo, non. Estades de vacacións. No, estades de vacacións, Vale. No, bueno, pero vamos a ter moito chollo acumulado. Sí, vai a haber, para o seguinte vai a haber moito chollo, sí, eso é verdad. Bueno, a ver se é bo chollo e non temos que chorar e non ten que rajar, Fernando San Pedro. Bueno. Falamos eso dentro de 2 semanas. Unha aperta aos dous. Bueno, unha aperta.